Bos días. Hola, bos días. Son eu que estou en antena. Sí, Hola, Pepe. Roberto Traba, moi boa. Aquí, chamoche de Fisterra. Coménteme vostede. Chamoche de Fisterra e de Finisterre. Chama vostede dos dous sitios, moi Estaba ben. un pouco calado, se sabes que a min de vez en cando gusta me dar a miña opinión. Sí, no programa, faltaría máis. Entonces, estou oindo aquí un milleiro de cousas que a mí me parece que se están quitando do seu sitio. Sobre todo localismos, sobre todo que se fai publicidade de uns povos e de outros non, que se fai negocio tamén. Eu o que quero decir, con respecto a todo este tema de fin do camiño de Muxía a Fisterra, eu sabes que fixen moitísimas veces o camiño, por lo menos 7 ou 8 veces. O camiño de francés, o camiño do norte, fixen tamén parte da Vía da Plata, o que realmente o nome do camiño internacionalmente é o Camiño de Santiago, pero o peregrino cando chega a Santiago parece que quere algo máis, porque Santiago non lle chega, é dicir, parece que sigue realmente a chegada natural do peregrino ao final é Finisterre, que é Fisterra. O que pasa que nós perdemos a N, que é moi interesante. Con respecto a Muxía, quero decir que a mí parece ben que quen queira ir a Muxía, que vai a Muxía, quen queira ir ao Pindo, que vai ao Pindo, quen queira ir a Camariñas, que vai a Camariñas, porque está moi ben publicitar a Costa da Morte, e publicitar a Dios o que é de Dios e ao César o que é do César. O que non se pode é sacar unha foto na televisión galega, en a Voz de Galicia, o presidente da Diputación, con unha camiseta que poña Muxía fin do camiño. A mí non importaría nada que puxeran Muxía tamén é camiño. E tampouco, se fora muxián, nesa iniciativa, viría hasta Fisterra, iría ao faro de Fisterra, vería poñerse o sol en Fisterra, despois marcharía para Muxía tamén, como fan outros tantos peregrinos. Eu creo que aquí a xente de Fisterra xa sabedes como somos, pero somos, como decía meu primo Xosé María Delai, o outro día na Voz de Galicia, moi hospitalarios e moi generosos. O que pasa é que ven o que ao final, como o que pasa co mapa do tempo, quen lle diría ao cabo de Bona Esperanza que non sale, que ao fin e ao cabo o tempo é xeografía. Aquí, ainda que non houbera ningún pobo, era o cabo Finisterre, o cabo Fisterra, era o que ten que sair no mapa como saliu desde antes dos tempos de Franco e desde fai non sei canto tempo, porque aquí a xente creo que se confunde un pouco. Aquí, a ver se nos entendemos, o peregrino que quere chegar ao último lugar, non aos lugares do Finisterre, é o último lugar que por casualidade, por gracia de Dios, por sorte ou polo que se queira é Finisterre. Punto. Eu non digo que, ademais, isto xa sabemos o que foi fai 10 ou 15 anos que Fisterra empezou pois a publicitarse un pouco como Fisterra, embarcouse Muxía, a mí pareceme moi ben que se embarque. Non foi así exactamente, Bueno, non foi así, pero no. máis ou menos foi así. No. Creo que hai unha man negra, Roberto, si somos honestos, escuta un momentiño, si somos honestos, temos que dicir a verdade. E a promoción de Fisterra veu unida e parexa ao mesmo tempo que a de Muxía. Ao mesmo tempo. Xa non, pois eu creo que se embarcou, porque vou dicir unha cousa, cando antes de Neria ir a Santiago, xa foi a Asociación Anchoa en bicicleta reivindicando, pero isto non é o problema. O problema non é si quen é o fin ou quen non é o fin, porque o fin xa o leva o nome. O problema é que estamos enredando nesto e non estamos facendo outras cousas, Roberto. Bueno, pero é que estades vos, eu estou tamén cansado de ir a radio, chega un momento que bueno, pois eu tamén, porque vamos a falar nós tamén. Sí, no. E xa estás falando, pero bueno, curiosamente, a xente que se dedica, que mira isto sin ese posicionamento localista, obviamente veo de outra maneira, Roberto. É que non é localista. O outro día decía Manuel Suárez na Voz de Galicia, acababa dicindo que o peregrino non vai a donde o chaman, que o camiño o elixe el. Bueno, pois se o elixe el, deixemos que o elixa, a ver a donde van. Perfecto. Eso é obvio, nada máis que eso. Roberto Traba, un saúdo, a chegamos ás 2 da tarde. Bo día. Para ti tamén, pois que parece que estou mosqueado, eu son así de vehemente. Bueno, non pasa nada, un saúdo, bo día. Hasta logo. Deica logo,